Moi boas. Fálavos Manuel Gago. Benvidas e benvidos ao segundo episodio de Na Volta da Folla, o meu primeiro podcast. Para comezar, eu quero darvos as grazas pola excelente acollida do lanzamento do primeiro episodio. Gústame moito este formato próximo do audio, esta posibilidade de que poidamos concedernos 10 ou 15 minutos ao redor dunha historia e que non dependamos de algoritmos cada vez máis orientados a escuros intereses políticos ou económicos. A verdade é que estou moi ilusionado con este proxecto, con ganas de experimentar diferentes posibilidades, así que non deades nada por feito sobre este formato co que estamos comezando. Vai haber entrevistas, fragmentos de camiñadas, reportaxes ou crónicas, lecturas ou mesmo conversas de bar, aínda que sempre cun nexo común: a exploración da memoria, historia e cultura de Galicia desde unha ollada na volta da folla, ou nas voltas da folla dun libro, ou desde a fisga dunha porta entreaberta. En todo iso, cunha edición coidada de audio, o mellor que poida, e as ganas de que compartamos historias únicas que nos axuden a descubrir e interpretar o noso pasado. Lémbrovos que vos podedes suscribir a este podcast Na Volta da Folla a través de Spotify, YouTube, iVoox ou escoitalo no meu propio blog en Capítulo Cero. E ese é sempre o mellor xeito de enterarvos dos novos episodios que vayan saindo. Tamén lémbrovos que darei conta das actualizacións nos meus perfis de Bluesky, de Twitter, de Facebook, de Instagram ou de TikTok. Así que será difícil que non vos enteredes de cada novo episodio de Na Volta da Folla. Hoxe é Domingo de Ramos e estou na Virxe da Barca, en Muxía, un dos santuarios máis relevantes e coñecidos de Galicia. A voz do cura na misa cantada mestúrase co axitado mar que bate nestas pedras. En Muxía, o mar parecía en calma, pero aquí, na Virxe da Barca, no bico do océano, o mar sempre amosa o seu poder. Teño estado moitas veces na Virxe da Barca, pero hoxe vin con ollos novos, porque veño na procura de algo que ficou perdido no tempo. Teño os ollos de quen quere mirar as cousas como se vían hai máis de 300 anos. Camiño pola ribeira, a distancia prudente dos perigosos golpes de mar que baten aquí. Ando na procura dun milagre, sí, dun milagre. Aquí sucedía un fenómeno maravilloso que, segundo as vellas crónicas e visitantes que acudían a este santuario durante a Idade Moderna, é dicir, durante os séculos XVI, XVII, XVIII, ese milagre era unha proba de que este era un lugar especial, un lugar sagrado no que Deus mesmo se comunicaba cos seus crentes. E non era a famosa Pedra da Balar, inda que tamén falaremos dela. Tratábase dun milagre accesible que dependía de cada un dos romeiros, que nunca era similar e que para comprendelo precisábamos estar moi dentro nun denso mundo de imaxes, de símbolos e relatos. E por iso mesmo é un milagre que hoxe non seríamos capaces de ver. Mentres o cura canta na distancia, de súpeto atopo o que busco. Velaí está, e emociono ao velo. Era isto, referíase a isto. Moitas veces, no meu traballo con documentación antiga ou con obxectos arqueolóxicos, sinto unha especial conexión coas xentes de outros tempos, unha especie de simpatía íntima, de empatía con eles, no momento no que leo as súas voces, no momento no que toco os seus obxectos. Ben, pois este é un destes momentos. Ben, aquí estaba o milagre. Na Volta da Folla, un podcast de Manuel Gago. Episodio segundo. O mar que escribe no santuario da Virxe da Barca. O santuario da Virxe da Barca en Muxía afunda a súa historia na Idade Media. É parte da liña protectora de mosteiros, de capelas e de santuarios mariños que ocuparon as illas e os promontorios do sur ao norte do país. Unha especie de escudo máxico que protexe Galicia dos perigos do mar. O océano, que é dador de vida, de riquezas e de camiños, sempre foi tamén un escenario perigoso. As tempestades, os ataques de corsarios ou de armadas estranxeiras, tan imprevisibles, facían que os nosos devanceiros encheran as beiras do mar con lugares sagrados que conxuraran esa naturaleza imprevisible e perigosa do Atlántico. Os mosteiros das Illas Cíes, o de San Simón, o da Illa da Ourosa, O posible cenobio das Illas Ons, a capela da Illa de Santa Comba, o mosteiro da Illa de Coelleira, no Vicedo, as capelas da Lanzada, das Isargas ou de Sant André de Teixido son só algúns exemplos deste escudo protector. Non se coñece ben cal é o orixe do santuario da Nosa Señora da Barca, pero a súa fundación é do máis seguro medieval ou baixo medieval. Inda que pode que vexas a moita xente, mesmo algún experto, falando dun antigo primitivo santuario pagán na Virxe da Barca, o certo é que non hai a máis mínima evidencia de que houber tal cousa. Nesa idea de que detrás de cada un dos santuarios populares de Galicia hai unha sorte de orixe no paganismo que se plasma no culto ás pedras ou nalgúns rituais, realmente hai moito máis de católico que de pagán. Unha conxetura ben fundada sitúa a súa fundación baixo a promoción do veciño mosteiro de Moraime, un influente cenobio cisterciense que se atopa nas proximidades de Muxía e que vos convido a visitar porque a súa igrexa é fenomenal. Os cistercienses, que era unha orde de orixe francesa, promoveron o culto á Virxe María alí onde foron, como é o caso da ermida da Nosa Señora da Lanzada e o Mosteiro da Armenteira. E, como no caso da Lanzada, na Virxe da Barca ese culto mesturouse co rico imaginario local, potenciado ou mesmo inventado polos cregos e favorecido polos nobres que engrandeceron este santuario da Barca a inicios do século XVIII. Porque un elemento clave das peregrinacións sempre foi tocar para crer, como Santa Tomás. Ti emprendías unha fatigosa viaxe para compartir unha historia, para ser parte dela. A historia do santo, do mártir ou da mártir que fora ali enterrado ou de que se conservaban as reliquias. Nese culto católico ás reliquias, desde a antigüidade tardía, cada crente tiña que estar en contacto coa orixe da súa fe con Deus. Pero en algúns casos xa non abandaba só con ter unha reliquia dun corpo morto. A peregrinación permitíache poñerte en contacto coa historia do santo e cos seus diferentes episodios do relato. E eso que pasaba, por exemplo, en Xerusalén, cando os peregrinos iban alí, subían ao Gólgota, pasaban polo Monte dos Olivos, recorrían de alguna forma todo o escenario da Paixón. A nosa peregrina Xeria, por exemplo, acudía a Terra Santa no século IV e ela quería coñecer todos os lugares exactos do que falaban os evanxeos ou os propios textos bíblicos, e quería velos todos. Esa era un pouco a idea do peregrino, participar da historia. En a Virxe da Barca sucede algo similar. O contorno rochoso da capela deu lugar a que cada unha das pedras graníticas que teñen esas caprichosas formas moldeadas pola erosión da auga e do vento se convertera en parte desa historia. A lenda narra que estando Santiago Apóstolo predicando en Galicia, a verdade é que non resultaba nada fácil convencer a estes pagáns de aquí de Galicia, da antiga Galaequia, e atopábase esgotado, atopábase aflixido e púxose a rezar ao carón do mar, alí, en Muxía. E velaí que apareceu a Virxe nunha barca de pedra que chegou para confortalo, para darlle azos e para animarlle a continuar. Logo a Virxe volveu para a Terra Santa e deixou como testemunha naquel lugar as pedras coas que navegara, a testemunha da súa viaxe. A Virxe é parte desa gran cantidad de santos mareiros que temos en Galicia, pero tamén en todo o Atlántico, na Bretaña, en Gales ou en Irlanda, que chegan aos novos territorios que evangelizan pois en barcas de pedra. É parte dunha especie de mito compartido, non?, entre todos estes países. Pero hai algo máis nesta historia que vai máis alá dos ecos célticos. Un combate político que está mergullado en toda esta historia e que non se fala con tanta frecuencia. Lembremos que na Idade Moderna Santiago Apóstolo era o padroeiro das Españas, o santo titular de toda a coroa hispánica. Iso na práctica significaba para a Catedral de Santiago e para o seu arzobispo uns enormes privilexios, riquezas e influencia. Ese padroado de Santiago era unha especie de fósil dos tempos nos que o Reino de Galicia era a entidade política máis poderosa da península. Pero coa hexemonía castela posterior non se entendía nada ben isto de que o teu padroeiro estivese pois nun reino periférico remoto, non? Para que dos que por encima adoitabas falar mal nas obras de teatro, como falamos no episodio anterior. Iso na Idade Moderna era un problema. Así que houbo varias tentativas para que o patrón de España fose sustituído ou cando menos compartido con algún outro santo dun reino máis confiable, é dicir, que non fora galego. Así tentouse con Santa Teresa de Xesús, e tamén se tentou coa Virxe do Piral de Zaragoza, unha virxe que tiña unha fama extraordinaria. A lenda contaba, a verse vos soa isto, que estando predicando entre pagáns o apóstolo Santiago en Caesar Augusta, é dicir, na Zaragoza romana, atopouse exhausto, rezou e suplicou ánimo. Non era doado convencer os pagáns. Así que a Virxe, para confortalo, apareceuse no alto dun pilar, dunha columna. Non vos soa esta historia? Claro, parécese moito na súa estrutura á historia da Virxe da Barca, que é posterior. Pero no caso da Virxe da Barca galega, está galeguizada. En vez de ter un pilar, pois ten unha barca de pedra, que é o que medio de transporte que tiñan os santos en Galicia e que todos coñecemos. Fixadevos, a nosa Virxe da Barca podría ser tamén unha reacción da Igrexa galega ante estas ameazas de quitar o padroado de Santiago. Algo así como en plan: "Desculpade, que se a Virxe se apareceu nalgures foi na propia Galicia e ademais fixo no territorio do Arcebispado de Santiago, en Muxía". Pero volvamos á Virxe da Barca. O romeiro que chegara alí tiña a sorte e privilexio de descubrir todos os trazos da historia. O santuario, a Pedra dos Cadrís, que era a antiga vela da barca da Virxe, que tiña propiedades máxicas para as costas, a misteriosa Pedra da Valar, unha pedra que era case un ser vivo, con consciencia, con memoria, con capacidade de se comunicar e de adiviñar o futuro, sobre todo isto, de adiviñar o futuro. En Galicia hai moitas destas pedras. Podemos dicir que case todas as pedras con capacidade para bascular teñen tamén capacidades máxicas para dar fecundidade, para revelar o futuro, para advertir dun perigo. A Pedra da Valar deixou numerosos relatos neste sentido, como cando avisaba aos veciños de que querían roubar no santuario, ou como cando calou por 7 anos, fixádevos, 7, un número máxico, durante as guerras que enfrontaron a Castela con Portugal a mediados do século XVII, a famosa Guerra da Restauración, e que en Galicia resultou especialmente noxenta pois pola proximidade fraternal que existía co veciño Reino do Sur. Pero a clave de todos estes relatos é a capacidade de observar o prodixio que tiñamos cada un de nós, de seguir o milagro e toda a súa historia paso por paso. E isto de xeito literal. Escoitemos este texto dos anos 20. En los peñascos contiguos hay una extraña particularidad, unas manchas o señales que parecen pisadas de una persona señaladas en las piedras. Vienen estas señales desde el mar y van hasta la capilla. Dice una tradición que son las pisadas por donde, desembarcada la Virgen de su nave de piedra, entró en el santuario. Todavía es más particular que, estando cubiertas todas las piedras próximas de mejillones o percebes, en aquellas marcas grabadas en las piedras no se críen nunca los mariscos cuando, repito, el resto está cubierto de ellos. A Virxe da Barca convertiuse na gran patroa dos mariñeiros da costa galega, e isto, como no santuario da Pastoriza en Arteixo, está moi vinculado a un momento moi especial, o das guerras e conflitos no Atlántico entre a monarquía hispánica contra Inglaterra ou Francia ou os incesantes ataques da piratería berberisca procedente dos portos africanos e que eran un auténtico cancro nas poboacións de costa galegas. A Virxe salvaba os mariñeiros de pereceren afogados, pero moitos dos relatos das virxes protectoras teñen que ver precisamente con esta piratería. Coñecemos os milagres grazas ás relacións escritas que se facían dos milagres para difundir o seu culto. E no caso da Virxe da Barca temos un documento excepcional: a relación verídica das maravillas, prodixios e milagres da Nosa Señora da Barca, un texto anónimo de 1719 impreso en Madrid para propagar a visita a este santuario, en o que nos imos centrar. Como dicíamos antes, a Igrexa teceu moi ben en todos estes relatos a ortodoxia católica, as fontes literarias de todo tipo e as ricas crenzas do imaginario popular galego, nunha mestura da que ás veces é difícil distinguir uns elementos doutros. Nestas relacións atopámonos de cando en vez textos un pouco máis misteriosos. Aínda que non é exactamente o tema que tratamos hoxe, quero compartirvos esta narración que se conta nesa relación e que me ten totalmente intrigado. Durante la guerra entre Inglaterra y España, esta soberana señora libró a la villa de ser saqueada y arrasada por los ingleses. 7 fragatas inglesas habían entrado en la ría y por la tarde comenzaron a cañonear la villa, de lo que aún hoy se ven algunos vestigios en las paredes. Los vecinos, viéndose sin defensa y atemorizados por el ataque de las baterías, abandonaron la población. Por la noche, los ingleses enviaron lanchas con gente armada para saquearla, pero no pudieron lograrlo porque Nuestra Señora de la Barca lo impidió, evitando que desembarcaran. Esto se supo algún tiempo después, cuando, Al arribar a pie de la misma ría un navío inglés, en tiempos en que ya había paz entre ambas coronas. Como su capitán desembarcó en Muxía y preguntó dónde estaban los leones, lobos y alanos que la villa tenía para su defensa. Explicó que durante las guerras pasadas, él mismo había venido con una escuadra de 7 fragatas, y al intentar desembarcar de noche algunas lanchas con soldados, una señora vestida de blanco se lo había impedido, apareciendo acompañada de multitud de animales que parecían obedecer sus órdenes. Todos concluyeron entonces que aquella señora no podía ser otra que Nuestra Señora de la Barca. A imaxe dunha señora das bestas, vestida de branco, parece remitirnos a un universo mitolóxico anterior, que desapareceu mesmo da nosa tradición oral e que se conserva ciscado por estas antigas relacións e documentos. Lembrad ademais que o termo moura, ese termo tan famoso hoxe en día, co que designamos a estas figuras máxicas, pois é relativamente moderno. Nos textos dos séculos XVI ou XVII, ou a veces eu, cando teño recollido tradición oral directamente, as mouras chámanselle señoras, non mouras. Pero imos volver ao inicio deste episodio. Conteivos que fun a Virxe da Barca para vivir eu mesmo un milagre, tal e como se fose un peregrino do século XVIII. Quería saber se algo que sucedía alí daquela seguía pasando. E o que sucedía describíase nesta relación de 1719, sobre todo por un grabado da Virxe da Barca que se atopa ao principio do folleto. Nel obsérvase a Virxe, o santuario, a Pedra da Valar, a Pedra dos Cadrís, pero hai algo máis que ocupa un espazo destacado no pé do grabado. Un fenómeno de tradición que hoxe, penso eu, está totalmente esquecido ou case totalmente esquecido. Naquel grabado, nas pedras que estaban próximas á ribeira ao pé do santuario, nas que bate o mar, aparecen todo tipo de figuras. Cruces de diferentes formas, letras, instrumentos da Paixón de Cristo, mans, leóns, lobos, corazóns. Esas figuras eran o milagre que eu fun buscar. No vídeo deste podcast podedes ver o detalle das imaxes agora mesmo. A escrita do mar sobre as pedras que rodeaban o santuario estaba aí, diante de min. Imos escoitar, primeiro, como nolo conta o texto orixinal de 1719. Los prodigios que el mar revela en las piedras son aún más admirables. Cuando sus olas, a veces suaves, a veces furiosas, acarician o golpean las rocas cercanas, van dejando al descubierto verdaderos tesoros. Conchas que dibujan hermosas variedades de cruces, que el fervor católico contempla con asombro en todas sus formas. También pueden verse grabados clavos, tenazas, lanzas, martillos y otros instrumentos de la pasión y muerte de nuestro Señor. Aquellas piedras son tan perfectas que parecen hojas benditas, donde muchas veces se veneran escritos los dulcísimos nombres de Jesús, María y José, y el sagrado título de la cruz. Y así, para convertir aquel terreno en un cielo, las piedras, por designio divino, se transforman en prodigiosas esferas que representan al sol, la luna y las estrellas, junto a otras innumerables maravillas. La continua sorpresa de verlas y el asombro que despiertan al cambiar son prueba evidente de que fue un pincel celestial quien las dibujó. Este milagre do mar, escribindo e debuxando pros romeiros de xeito incansable cruces, estrelas, animais, como se cada un dos viaxeiros recibira a través do océano unha mensaxe privada dun deus. Fascinoume. Así que comecei a pasear entre as pedras inzadas de Arneirón, ese pequeno molusco que fai como un tapiz sobre o granito que toca o mar. E de súpeto chamoume a atención que por riba do Arneirón medraba a mexilla, a cría do mexilón. Puñadas e puñadas de mexilla. Pasei entre ela e púxeme a rir. Nun momento atopei un garfo. Un garfo como eses instrumentos da Paixón de Cristo. Noutro máis alá, unhas tenazas. Garfos e tenazas, por exemplo, son moi frecuentes na base dos cruceiros galegos, non? As tenazas desa paixón cos que crucificaron a Cristo. Camiñando algo máis alá, noutras puñadas de mexilla, efectivamente, parecían debuxarse soles, lúas e cruces. Podes ver algúns exemplos das fotos que tomei no vídeo que está aparecendo agora mesmo. Canto de singular era este fenómeno? Teño a sorte de que a bióloga Elena Brea, especialista na cría do mexilón, coñecía ben do que estaba falando. Ela é doutora precisamente cunha tese de doutoramento arredor da cría do mexilón. Así que lle pedín que me explicara o que sucedía. Son Elena Brea, son bióloga mariña e fixen a miña tese doutoral sobre a dinámica de poboacións dos bancos naturais de semente de mexillón, tamén chamada mexilla, nas costas atlánticas galegas, debido á importancia deste recurso no cultivo de mexillón en batea en Galicia. Parte do meu traballo de investigación consistía en facer un seguimento sobre a variación temporal do recubrimento de semente de mexillón nas zonas da costa galega máis exposta. E un dos meus puntos de mostreo estaba ubicado aos pés do santuario da Virxe da Barca en Muxía. E os mexillóns, por si non o sabedes, viven nas zonas máis expostas da costa, pero para chegar ata aí é preciso que as larvas de mexillóns teñan éxito na súa fixación ao sustrato. Para iso, precisan que as rochas presenten fendas ou irregularidades, ben polas propias imperfeccións da superficie ou pola presencia de outros animais como poden ser as lapas ou os arneiróns, que fan cas súas cunchas que o sustrato sea máis rugoso, o que facilita que a larva de mexillón se fixe e poida seguir o seu ciclo de vida. Esa superficie formada pola mexilla presenta formas moi variadas. Según o seu crecemento, poden ser formas circulares alargadas. E varía a súa área en forma e tamaño en función da fortaleza de anclaxe que teñan o sustrato. Os temporais poden facer que as extensións amplas de mexilla se desprendan das rochas e a morte do sustrato no que se anclan, como falábamos dos arneiróns, sobre todo, fai que pequenas áreas de mexilla desaparezcan, facendo que a superficie forme debuxos moi variados. O Santuario da Virxe da Barca é un dos exemplos máis fermosos que coñezo de o que se chama pareidolia, ese fenómeno psicolóxico onde unha forma vaga e aleatoria se percibe como algo recoñecible. O que sucede coas constelacións, por exemplo, cando se identificas con touros, con peixes ou con caranguexos, o que pasa cas nubes, cando nos parecen caras ou años, animais. Un bello método de eliminación que era moi habitual no pasado e que de alguna forma se conserveu a través de interpretación das formas da mesilla, das cunchas no santuario de Muxía. No contexto fundamente relixioso da idade moderna, o universo das imaxes era moi limitado. Mais alá da vida e dos traballos cotiás, as persoas só accedían a imaxes construídas que vían no interior das igrexas. As cruces, os clavos de Cristo, os santos, os sagrados corazóns. Hoxe en día, coa cantidade de estímulos e coa nosa educación moito máis diversa e moito máis audiovisual, vemos o mundo de xeito distinto. Pero por un romeiro que acudía a Virxe da Barca, aqueles símbolos interpretábanse no contexto da viaxe espiritual que estaba emprendendo, da historia que estaba percorrendo cando el camiñaba entre esas pedras. De feito, sabemos polas cartas do Padre Isla que a mediados do século XVIII a xente comezou a ver no interior do santuario da Virxe da Barca anxos que xiraban ao redor da Virxe e todo un conxunto de aparicións celestiais. Non había que ser moi listo para decatarse de que viñan dadas polas luces e sombras das fiestas da igrexa. Pero os ilustrados que sabían que era só un fenómeno de luces e de sombras non eran as mesmas xentes que pertencían de alguna forma a un mundo anterior. Un mundo no que a divinidade ou as divinidades se comunicaban continuamente contigo de múltiples formas distintas. Nunha sociedade tan distinta a aquela como a actual, as mesillas da Virxe da Barca deixaron de contarnos as súas mensaxes divinas, ese Deus que nos escribía a través do propio mar. Hoxe as peregrinacións a Muxía son outra vez moi elevadas. Está en auxe o Camiño de Santiago e Muxía é o escenario final, o escenario de encontrarse co océano. A xente xa non busca na ribeira esas anárquicas formas que resultaban dos golpes de mar arrincando arneirón e querendo ver nelas pois unhas mensaxes de Deus. Pero a xulgar por todas aquelas persoas que moitas veces están alí, solitarias, no alto dos penedos, mirando o mar por medio hora a unha hora, creo que de alguna forma seguen aínda mantendo esa comunicación co océano. Eu teño a certeza de que o mar, o seu xeito, aínda segue a comunicarse connosco.